Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de política de actualidade con xornalistas galegos residentes aquí en Madrid, e cando son as 6:30 en punto se nos seguen pola G2. Que queren repetir, que queren dúas tazas? Pois esta mesma noite, poden nos seguir tamén un pouquiño xa máis tarde na canle principal da Televisión de Galicia e, por suposto, en todas as nosas redes sociais. Estamos ante unha semana absolutamente definitoria para o fiscal xeral do Estado e para unha sentencia absolutoria ou condenatoria. Quedan pois pouco menos xa de 24 horas para que declare ante o Tribunal Supremo. E como foron estas pasadas xornadas? Pois ben, unha de cal e unha de area para o fiscal xeral do Estado. Balón de oxíxeno coas declaracións de diferentes xornalistas, tamén do que fora líder dos socialistas de Madrid, o señor Lobato, pero tamén golpe coa fiscal madrileña, co delegado do Colexio de Abogados de Madrid e tamén coa súa propia xefe de prensa, que admitiu a nota cos datos da parella de Díaz Ayuso foi dictada polo fiscal xeral do Estado. De todo isto e de moito máis falaremos cos nosos convidados. Ricardo Colmenero, xornalista del Mundo, como vas? Que tal? Moi boas, encantado de estar aquí outra vez. Igualmente de terte aquí. María Jamardo, xornalista del Debate, que tal? Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Tamén para Rafa Cabeleira, columnista de Grupo El Progreso. Como vai a tarde? Ben, sobre todo estou moi contento de ver a Ricardo coas gafas de listo, Sí, as cousas sempre visten moito. Sabes que pasa? Que non te vexo ben, é para ver os papéis. Só para ver os papéis. A verte a ti teño que quitalas. Sempre tes moi visto. Aí daba o xornalista de la cadena SER, sen gafas e ben. Sen gafas, pero podría ser, O próximo día traio as eu. Tamén? Sí, As gafas visten moitísimo na Sí, quedan aí. Dillo a Pedro Sánchez. Comezamos falando do fiscal xeral do Estado. A Moncloa nestas últimas horas tentou marcar pois a axenda política e a axenda xudicial cunha entrevista do presidente do Goberno no diario El País, no que defendeu a inocencia unha vez máis do fiscal xeral do Estado no ciclo, no Ecuador, do xuízo contra García Ortiz. Foi algo que molestou e moito a xuíces, a fiscais e, por suposto, tamén ao Partido Popular. Así nos lo contaron nas últimas horas e así nos lo contaron esta mesma mañá. Escoiten. Sánchez se ha permitido emprender una cacería contra los jueces que los investigan, acusándolos de hacer política desde los tribunales de justicia, acusándolos de hacer política por cumplir con su deber, comportándose como un enemigo de la democracia. En eso se ha convertido Pedro Sánchez. Inimigo da democracia, dicía Tellado. Ricardo Colmenero, é admisible unha inxerencia deste tipo ante un xuízo tan importante? A ver, eu personalmente que non acabo de ver a inxerencia, é dicir, mal andarían os tribunais de justiza se estiveran pendentes do que pensa Pedro Sánchez, porque ademais o único que está a dicir é o mesmo que estaba, non necesitaba o xuízo para indultar ao fiscal xeral, sempre defendeu a súa inocencia. O que un drama que incluso deixera visto o visto, non? Esa afirmación que está pasando. A ver, este home estaba en Brasil seguindo o que estaba pasando. Se dende ali pode dictar sentencia, pero evidentemente Pedro Sánchez pode dictar sentencia sen necesidade de que haxa xuízo porque non tiña interese en que houbera xuízo. De todos os xeitos, de haber inxerencia, no caso de Pedro Sánchez, pois non penso que fora unha inxerencia positiva. Digo no sentido de que, claro, Pedro Sánchez xa defenderá a inocencia do fiscal xeral, como defende a inocencia do seu irmán, como defende a inocencia da súa muller, como no seu momento defendeu a inocencia de Ábalos e como no seu momento, ata o derradeiro minuto, falaba de inventadas no caso de Santos Cerdán. Entón, claro, o Tribunal Supremo pode pensar, home, co ollo que ten este tío para atopar inocentes, pois, claro, non penso que estea facendo un favor o fiscal xeral facendo esta declaración. O que sí está empezando un pouco a marcar, eso sí que é máis preocupante, territorio en canto a esa sentencia, non? Eso sí que pode ser máis problemático, porque tanto se sai inocente como se sai culpable, vai haber no ámbito político xente que non vai estar conforme, entón penso que incluso haberá declaracións menos elegantes se os ataques serán peores. Agora mesmo a xustiza converteuse no pim-pam-pum da política e ninguén vai quedar conforme coa sentencia. Con estas palabras que estabas dicindo antes sobre se pode ir a peor a causa do fiscal debido ás palabras de Pedro Sánchez de apoio, quería preguntarche, falle favor ou ao contrario?
Non estou seguro nin dunha cousa nin da outra. Estou bastante de acordo con Ricardo que seguramente, dado o seu tino para este tipo de causas, non sexa a mellor noticia para o fiscal xeral. Pero eu, sobre todo, penso que estas declaracións hai que tomalas como un erro do sistema. Un erro do sistema, me refiro do sistema do presidente, do ordenador que manexa a mente do presidente. Eu creo que todo o mundo ten dereito a dar a súa opinión, ele xa dou a súa opinión deste tema en moitas ocasións, pero eu creo que ao final todos se deben un pouco a isto que temos en chamar a lealdade institucional, non? O que fala nesa entrevista non é Pedro Sánchez Cidadán, é o presidente do goberno. Eu penso que desde ese punto de vista seguramente se pudo aforrar ese tipo de declaracións, e sobre todo neste momento, non? Cando estamos xusto na metade do xuicio. María, dicían hoxe do Partido Popular, dictou sentencia. Bueno, proclamou a inocencia do fiscal xeral do Estado nomeado por el mismo e que xa dixo en moitas ocasións que tiña o seu apoio completo, non? Dende que empezou o procedimento, dende que empezaron as primeiras pesquisas, dende as primeiras denuncias penais, dende a exposición motivada do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid, o Goberno non cambiou o relato. E o relato é que o fiscal xeral do Estado o que fixo é contar a verdade e combatir un bulo. Ese é o relato político. Outra cousa é cal será a verdade xudicial dos feitos que se están a coñecer no Supremo, que esa están para dictala 7 magistrados. Diga o que diga Pedro Sánchez. Sexa inocente ou culpable, serao en base a probas indiciarias ou definitivas, pero non pola opinión do presidente do Goberno, que non vai ter ningún influxo, nin positivo nin negativo, nos xuíces do tribunal que están moi por enriba diso, non? Tamén están moi por enriba dos alegatos finais dos testigos, que non teñen dereito a alegatos finais, pero que están facendo todo tipo de consideracións tamén sobre a inocencia do fiscal xeral, ese non é o papel dos testigos. Pero, bueno, penso que o tribunal está sendo bastante condescendente, está escoitando, está anotando. Hai moitas cousas que resolverán en sentencia que agora parece que pasan desapercibidas, pero que terán unha resposta oportuna, institucional e xudicial, como corresponde e compete a este tribunal. E aquí é evidente que hai unha estrategia que pasa porque a Fiscalía do Estado e a Abogacía do Estado, que buscan exonerar a García Ortiz, están apostando pola nulidade da causa, logo pensando no Tribunal Constitucional, logo pensando nunha posibilidade de revisión da sentenza do Tribunal Supremo se é condenatoria. A mí non me gustaría estar no pel destes 7 magistrados, dende logo. Estou seguindo todas as vistas en directo dende o Supremo. Non me gustaría, insisto, estar no pel destes magistrados, porque se absolven a García Ortiz, porque teñen que absolvelo, porque non hai proba concluinte de que se poida enervar esa presunción de inocencia en base a toda a proba documental, que para min é a máis importante desta causa, non a testifical, pois o lawfare dirixirase contra o instructor Ángel Hurtado. Empeñouse en abrir unha causa, en procesar a un fiscal, obviando que ten o aval da Sala de Apelacións do Supremo. Se resulta condeado, será lawfare do Tribunal Supremo, dos togados fachas, que teñen intención de facer política e de xudicializar a política. Bueno, o que ven sendo, insisto, o relato do Goberno non vai contentar a nadie, así que penso que o que tratará de acadar o Tribunal Supremo, coñecendo como coñezo a casa, é unha sentencia unánime, sen votos particulares. Se isto é imposible, evidentemente, os mínimos votos particulares en contra da sentenza mayoritaria, do veredicto mayoritario, é unha sentenza intermedia. Eu vaticino que non será excesivamente crúa no tema da cadea, que si haberá condea probablemente se hai de tipo privativo de liberdade, pero non para que ingrese no cárcere o fiscal xeral, pero sí unha inhabilitación exemplarizante, no caso, insisto, de que sea condeado. Aida. Bueno, eu estou de acordo bastante cos meus compañeiros en que o presidente do Goberno non é ninguén para dictar unha sentenza. El pode opinar o que queira, pero a xudicatura e as institucións xudiciais neste país son independentes. Entón, estou bastante de acordo co análise feito na mesa que
Pedro Sánchez pode dicir o que lle parece a él, igual que pode o Partido Popular dicir hoxe tamén que o fiscal xeral do Estado presuntamente delinquiu seguindo órdenes da Moncloa e que esa é a verdade. Eso que dixo hoxe Tellado son dúas opinións. Cada un quere dibuixar a realidade como lle parece, pero o que conta aquí é a decisión final que toman os magistrados, non? Despois, con respecto ao que está a pasar no Tribunal Supremo, bueno, eu creo que é importante recordar que o que se está a xulgar aquí é se Álvaro García Ortiz, con nome e apelidos, non a Fiscalía, se él persoalmente foi o que filtrou esa información, eso é que hai que demostrar para poder condenalo a él, non a Fiscalía, senón a él. E a min tamén me parece importante recordar que as testemunhas, neste caso, as persoas que van ali como testigos, teñen obrigación legal de dicir verdade. Se o xuiz que os escoita ou os magistrados que os escoitan consideran que están incurrindo nun delito de falso testemuña, teñen que acusalos de falsa testemuña. E hai varios xornalistas, entre eles un compañeiro meu da cadena SER, Miguel Ángel Campos, que declararon o mesmo en instrucción e no Supremo hoxe, que el tivo acceso a esa información antes, dá unha concatenación de feitos con horas moi concretas, explica moi ben onde foi, o que non fai é desvelar a súa fonte, por suposto, porque están protegidas pola Constitución e ademais é algo que temos que protexer os xornalistas, eu creo que a toda costa, non? Estas declaracións estánse orillando, entón eu o que non termino de entender é por que o xuiz Hurtado non lles deu importancia a estas declaracións, que, repito, non é dunha, é de varias persoas, cando estas declaracións de darlle credibilidade estarían a desmontar o relato que se lle está atribuindo o fiscal. En caso de non darlle credibilidade, como parece que non se fixo, habería que acusalos dun delito. Eu estou agardando a que lles acusen dun delito. E senón que lles den credibilidade, unha ou outra. Non necesariamente é unha obrigación do tribunal creer como se fora un dogma de fe a testemunha dun testigo e non por iso ten que estar faltando a verdade e ten que deducirse testemuña do que di en sede judicial. Como pode ser, entón? Pois, por exemplo, porque se ti non estás acreditando ou non tes forma de acreditar que o que di é verdade ou é mentira, non tes por que sospeitar que o que di é verdade ou é mentira, pero se non hai proba circunstancial que o avalie, tampouco tes por que crelo a pés xuntiñas, sobre todo porque nun xuizo non só vale a testemuña dun testigo, que é o que a mí me interesa, ou o que a mí me beneficia, para unha ou outra das partes, falo, senón que tes que analizar un conxunto de probas documentais, un conxunto de outras testemuñas, un conxunto de outro tipo de causas. Tería sido moi fácil, se é certo, como din algúns dos periodistas, dos xornalistas, dos compañeiros que estiveron en sede judicial, acreditar que recibiron antes ese correo e que tiñan copia dese correo sen facilitar a fonte de procedencia, podería anonimizarse. Como non o recibiron? Cando remate María contesto, non te preocupes, Claro, María. entón, o problema é que aquí... Pero que senón nos vamos a estender moito, veña. Simplemente, é que o que di Aida é unha cousa que está pasando desapercibida e que para min é moi importante e que a maioría dos xornalistas non están tendo en conta no análise xurídico do feito. Unha cousa é cando ti tes constancia da información e recibes a información relevante sobre a situación procesal do novio de Ayuso, cando se produce esa filtración é un momento, e cando se produce a filtración do correo e do contido exacto do correo é outra cousa distinta. Entón, aquí hai unha discrepancia neste aspecto. Os xornalistas efectivamente están dicindo tiven a información, pero non tiven o correo. E cando publican o contido do correo é inmediatamente despois de que o fiscal xeral teña o correo. Niso estamos de acordo. Ese é un detalle moi importante. O que pasa é que neste caso Miguel Ángel Campos o que veu foi o correo. El veu o correo nunha pantalla dun ordenador. O que pasa que a súa fonte, como é algo lóxico, non lle reenviou o correo ao xornalista para non deixar proba documental de que lle estaba reenviando un correo confidencial. Pero non o acredita de ninguna outra maneira. Deixeite responder, seres tan amable, deixame que eu remate de responderte tamén, porque eu respetei o teu turno de palabra. O meu compañeiro estivo no despacho da súa fonte e veu o seu correo. O meu compañeiro, igual que José Precedo del diario.es e que outros compañeiros del País, Romero hoxe, por exemplo, teñen obriga, nesto estaremos de acordo, de dicir verdade nunha sede judicial. Teñen obrigación legal de dicir verdade. E o que está a dicir é que el, como xornalista, como miles de xornalistas neste país que acceden á información, foi o despacho da súa fonte, veu o correo nun ordenador, deixoulle tomar notas, pero a súa fonte dixolle non saques ningunha foto, nin cho vou reenviar, nin cho vou imprimir. Pero que iso é algo habitual, eso, sábeno, entendo que aquí moitos de nós saberemos que é algo habitual. As fontes non deixan unha proba documental de que están filtrando unha información. Ricardo. Pero, efectivamente, ese era o que está dicindo María, é dicir, efectivamente, o non haber unha cousa, a información periodística
que o traballo é correcto, todos traballamos así, entón, para a hora de sacar a noticia, pois, te tes as tuas fontes, fíaste, non te fías, contrastas o que poidas e tiras pa diante. Pero nunha sentencia non, claro, nunha sentencia o problema é que hai que probar as cousas. O que sí chama a atención, ademais, aproveitando que mañá este home terá que declarar, sí que é verdade que hai importancia na proba documental, pero a min chamame máis a atención a ausencia de certas probas documentais. E que comparaba, esta mañá non lembro en que programa, outro magistrado, que precisamente o borrado que este home fixo do seu teléfono, dos seus correos, nada máis ser imputado, non? E como quedou en declaracións durante o xuizo, el no seu momento dixera que se había unha normativa, non sei que cousas, que non é verdade, e finalmente fixo ese borrado e comparaba este magistrado co narco que ve chegar a policía e tira droga polo váter, non? Porque foi horas despois de nada máis ser imputado inmediatamente. Entón, claro, que clase de fiscal borra semellantes probas exculpatorias? Aí había evidencia de que el non fixera absolutamente nada. Isto é suficiente para... Non, isto non é suficiente, necesitas isto unha suma de indicios para finalmente tirar para diante. Agora, que é máis que sospeitoso, por suposto. Entón, a ver mañá como se defende exactamente. Iso será mañá, pero hoxe tamén tivemos unha sesión extremadamente duro foi precisamente o decano do Colexio de Abogados de Madrid. Falou dunha inusitada gravidade, que nunca vira unha situación así, escoiten. Desde el Colegio de Lucena al Colegio de Madrid a cualquier otro colegio de la abogacía de España, comparte la misma visión, la misma preocupación y la misma percepción de carácter insólito de la publicación de la nota. No es algo del Colegio de Madrid o del Consejo General, es unánime en todos los decanos y en todos los colegios. Unánime e xeralizado. Rafa Cabeleira, estamos máis preto, agora que se achega xa a fin deste xuizo, dunha condena ou dunha sentencia absolutoria? Se che digo a verdade, eu sempre tuve a sensación de que un xuicio, non vou dicir teledirixido hacia unha condena, pero con unha clara intención de chegar a conseguir unha condena. A min hai algo que me chama moita atención neste xuicio, é que eu, sin ser un gran xurista, nin gran nin pequeno, pero eu sempre tive entendido que ten que ser o tribunal o que consiga demostrar a culpabilidade do acusado. En este xuizo teño a sensación de que é o acusado que ten que demostrar a súa inocencia ao tribunal. E, por exemplo, vémoslo moi claro na declaración dos periodistas. No debate público se lle pide a estes periodistas que aporten unha proba que poida soster a inocencia do fiscal, cando a labor dun testigo eu creo que non é esa, non é probar a inocencia do acusado, terá que ser ao revés. María, rematamos xa con isto. Que agardas da xornada de mañá? Bueno, terá el o seu turno de interrogatorio, veremos a Álvaro García Ortiz por fin xa responder dende outro plano, non? Que non é estar en estrados observante coas puñetas investido de ese halo. Claro, porque mañá cambia de lugar na sala. Exacto. E logo unha cuestión moi importante, o dereito do segredo das fontes, porque aquí estáse a tratar de xerar un xuizo paralelo sobre o tema dos xornalistas e demais, aquí non interesa iso, o que interesa é aniquilar a presunción de inocencia, se que é posible desvirtuala dentro dunha causa que estamos vendo con luz e taquígrafos os xornalistas dende o Supremo retransmitida dende a sala en tempo directo, no que se pode escoitar e prestar información de todo, sen ocultación, pero aquí hai unha cousa importante. Eu aludía antes a diferencia entre o acceso á información que existía e o acceso ao correo de forma directa e determinante. Hai que chamar a atención tamén para acadar unha conclusión nesta causa, como o tema do segredo profesional non é limitado. É dicir, se ti eres coñecedor da comisión dun delito pasada ou futura, tes obriga de denuncialo, como calqueira cidadán. Teñas acceso ou non pola túa condición de profesional, porque senón, en cada xuizo que haxa un acusado ou un procesado,
ti podes levar como testigo a un xornalista, a un cura que tamén ten segredo profesional, por exemplo, un médico ten deber de confidencialidade cos seus pacientes, pero si sabe que un paciente está a cometer, por exemplo, agresións sexuais a menores, e ten esa desviación, ten obriga de denuncialo. Entón, isto, quero decir, que non é unha máxima de como o meu compañeiro, como o xornalista tal ou o xornalista cual dixo isto, xa é inocente e isto é xa definitivo. Non é así. Pero neste caso o problema é que a filtración é o delito, entón eu sería cómplice, entón estaría inculpándome a mí mesmo por... Non, porque ti como xornalista, non, o que comete o delito é o que ten o deber de custodia sobre esa información. Se ti accedes a ela como xornalista non eres implicado, pero si tes a obriga, si sabes e dis como ti dis, eu non digo que sexa o caso, pero como ti dis, eu sei quen foi a fonte, pero non podo dicilo, pero este home é inocente, home, haberá un dilema deontolóxico, moral non, porque ti és unha moral. Porque si ti sabes que hai unha persoa que é culpable e outra que é inocente, tes a forma de demostralo, poderás ter un dilema deontolóxico sobre que publicar ou non, pero non moral, porque aí hai unha moralidade ou unha inmoralidade manifesta. Neste caso concreto, evidentemente, deixaría o pé dos cabalos a miña fonte por salvar a outra persoa. Pero vamos a ver, se é un delincuente estás na obriga de denunciar o delito. Neste caso concreto, a ver, isto xa é unha sospeita ou como diría Miguel Ángel Rodríguez, non en opinión ni información, é deducción. Eu penso que, a ver, neste caso concreto, evidentemente, non vou imaginar que ti eres o fiscal xeral, pasasme a información, ou non podo coller a información, publicala e inmediatamente ir denunciarte por pasarme a información. Pero estás dicindo que sería unha terceira persoa a que me pase a información, entón están culpando a outro. Eso di un dos xornalistas que declarou, non eu. Por eso digo... Déxame rematar o exemplo para que o entendamos todos. Entón, eu vou a ti, pasasme a información, pero están culpando a outra persoa. Pero eu sei que non foi esa persoa, senón que fixeste, entón, teño que revelar que... Non necesariamente, insisto, o que trato de dicir é o que dicía antes, que ti podes aportar documentación sen necesidade de revelar o nome e apelidos desa fonte que filtra realmente e acreditar que ti tives acceso porque senón levamos xa moitísimos minutos, María. Seguimos en clave xudicial, ademais, porque os problemas para Moncloa non quedan só co fiscal xeral do Estado, quedan tamén co seu irmán co líder dos socialistas extremeños. Xa hai data para que senten no banco dos acusados, será en febreiro e poucas semanas despois dos comicios en Extremadura. Seguirá sendo Gallardo o candidato, Rafa? Penso que sí, que seguirá sendo candidato. Sí, de momento non temos ninguna noticia que nos leve a pensar o contrario, non? A mí parece unha anomalía xa desde fai tempo, que non se produce sin ningún tipo de relevo, que dende Ferraz non foran capaces de atopar unha alternativa, pero todo apunta a que vai seguir sendo candidato, sí. Pedro Sánchez sempre sostivo que os candidatos tiñan que ser non imputados, obviamente, e senón apartados, Aida. Bueno, a min, creo que xa o comentei nesta mesa máis dunha vez, creo que o Partido Socialista equivócase. Eu entendo que María Guardiola os pilla aí co pie cambiado, se quere ser benevolente, pero creo de verdade que non... Xa incluso... Inda sen entrar no debate da imputación, da investigación en torno á contratación do irmán do presidente, incluso sin entrar aí, creo que a imaxe pública de Gallardo está moi tocada. Un home que fai correr 5 persoas nas listas para colocarse nunha cámara parlamentaria e así obter un aforamento, a imaxe pública e que xa incluso en términos electorais, incluso se pensamos simplemente en un pouco de estrategia política, non vas a unhas eleccións autonómicas e colocas aí, deixas aí colocado, mellor dito, a un home que fixo isto, non? Eu creo que é unha equivocación. Creo que o Partido Socialista probablemente estará pensando que non ten tempo, porque é o 21 de decembro, pero creo que ainda que fora un paracaidista, como somos chamalos aquí no xornalismo, sería mellor que cambiaran de candidato e que poñeran un candidato ou candidata, pero que cambiaran. E a máis coa facilidade que está mostrando Ferraz, por exemplo, para impoñer candidatos en casi todas as outras autonomías, non? Que xustamente en Extremadura parece que sea a única na que non se atreve ao cambio. Ricardo, por que non hai cambio? A ver... Mirando a túa bola. Vou quitar as gafas, non vexo a Rafa. A ver, non pode ser candidato, non pode ser imputado candidato, pero pode ser imputado o fiscal xeral do Estado. Entón, claro, as normas ímolas facendo un pouco sobre a marcha, porque a fai 15 días a norma era que non de Pedro Sánchez era que non
non felicitaba os Nobel, non? Tuveron que sacarlle 6. Entón, claro, é importante que estas cosas vayan actualizando. Que pasa que nesta cosa concreta, outro día, claro, fixo outro... Es que non levan uns días moi bons, Pedro Sánchez. Claro, outro día felicitaba a Rosalía polo disco, claro, entón, ti pensas, vale, Nobel non, Rosalía, música así, pero nunca fixeches un tuit da música do teu irmán. Entón, ao final é verdade que o teu irmán non facía nada. Entón, isto pode ser bastante problemático. A ver, me parece un esperpento, todo de enriba a baixo. Igual que o fiscal xeral non teria que estar seguir no cargo e debería someterse a este proceso como un fiscal, non como fiscal xeral, porque fai un fraco favor a institución, fai un fraco favor ao Partido Socialista e persoaxes como Gallardo que xa veremos se fixo ou non fixo, pero penso que nestes procesos un ter que ir completamente libre, non metido nin respaldado a estes niveis polo partido, pero iba a dicir polo que poida pasar, pero sabemos que podes ter hasta o derradeiro minuto de entrar no cárcere o secretario de organización no posto. María, pode afectar este xuizo de febreiro aos comicios de decembro? Ou os comicios de decembro o xuizo de febreiro. Digo porque os comicios son o 21 de decembro. Se Gallardo consigue, como parece, porque cabeza de lista, malo será que non saque un só voto o Partido Socialista de Extremadura, o aforamento xa por esta vía legal, xa que a outra foi anulada por descarada, non? Por fraude de lei, como decidiu un tribunal de xustiza, será aforado e, polo tanto, conseguirá o privilexio de ser enxuizado dende o 9 ao 14 polo Tribunal de Xustiza Superior de Xustiza de Extremadura. E arrastrará consigo o irmán do presidente, que será aforado colateral, por dicilo de alguna maneira, aunque isto non é un termo xurídico estricto nin riguroso, pero sírvenos para explicar, exemplificar e dibuixar cal é a estrategia. Entón, eu penso que máis ben buscouse manter o candidato. Primeiro, se a lectura política é que o Partido Socialista de Extremadura non ten nada millor, problema para o Partido Socialista de Extremadura, eso xa para empezar. E segundo, se o ten e non o utilizou ou non o elixiu precisamente por razóns que teñen que ver coa situación procesal de Gallardo, pois é evidente que o que se está buscando é ese aforamento que non se logrou, que non se acadou de primeiras despois da dimisión de 4 ou 5 compañeiros de partido, convenientemente colocados e premiados en outros cargos polos seus servicios prestados. A min pareceme que é de todo menos estético. Dende logo, o PSOE teno complicado en Extremadura. Seguimos con máis causas xudiciais, porque temos moitas pendentes. Soubemos nestes últimos días que Ábalos pois empregou o PSOE para blanquear os seus supostos cartos obtidos de mordidas, de comisións irregulares. O PSOE sostén que non hai financiamento irregular no seu partido e preséntase como unha vítima. Como unha vítima, entende que Ábalos utilizounos para blanquear, pero non presenta, por exemplo, unha querela contra Ábalos. Como se pode comer isto? É que hai tempo que non se poden comer certas cousas, sobre todo en según que épocas. Pero chama atención, non? Dende fora, e mentras non teñamos máis datos sobre isto, o que dá a sensación é que tanto Ábalos como Coldo e seguramente tamén Cerdán eran uns auténticos hachas en buscarlle fallas ao sistema do PSOE, non? Porque, de momento, vimos como foron capaces de aproveitarse de moitísimas cousas, de moitísimos pequenas canles para ir tecendo toda esa rede de suposto blanqueo do que estamos a falar. Outra cousa é se queremos ir xa a unha acusación de financiación irregular, non? Eu penso que para iso necesitamos moito máis... Moito tempo, verdad? Moito tempo e moitas máis probas das que estamos a topar. E sobre todo máis cartos tamén, non? Porque de momento parece ser que estamos a falar duns 90.000 euros aí que están bailando, mentras que a UCO parece que está buscando sobre 5 millóns de euros máis ou menos que puderon chegar desas supostas mordidas. O sea, aí hai moito campo todavía por labrar. Para que non lo entendan na casa, hai un traballador dunha empresa, ese traballador rouba a empresa, ese traballador é despedido da empresa, pero a empresa non vai contra o traballador. Non se querela contra el, Aida. Sí, bueno, eu creo que neste caso a explicación podería vir por varios lugares, non? Por un lado,
que o Partido Socialista non este denunciando porque saiba que vai sair peor parado de denunciar que de non, que o Partido Socialista non este denunciando porque non quera facer ruido político, porque xa bastante fan Ábalos e Koldo eles solos, e quererá que remate. É dicir, aquí hai moitísimas derivadas de investigación que todavía, como dicía Rafa, están por desenrolar. Quero dicir, aquí hai o que estábamos a falar outro día, non? É dicir, unha cousa é que efectivamente se continúan acumulando probas incriminatorias que haberá que levar a sede judicial, en fin, que haxa unha condea e demais, pero bueno, probas que presuntamente sinalan a Koldo, a Ábalos, a Aldama e demais dese triángulo cunha serie de pagos irregulares e cunha serie de delitos, e outra cousa é que todo iso se fixera coa connivencia do Partido Socialista, da organización política no seu conxunto, non? Que eso creo que é, digamos, a caza maior que espera a dereita e veremos se finalmente se demostra. De momento a min pásame como a Rafa, que eu voto de menos, neste caso, máis probas de cargo contra o Partido Socialista, non tanto contra Koldo, Ábalos e Aldama, que cada vez imos coñecendo máis e máis, e ademais, quero dicir que chega un punto no que neste caso, ademais das un paso máis, non? Porque agora estamos falando de xustificación de gastos, o Partido Socialista, bueno, vanse acercando ao partido, pero de momento non hai nada que de forma taxativa relacione o Partido Socialista, e creo que ese sería a verdadeira bomba, non? Amosar que o Partido Socialista incurriu en financiación irregular. Pero eu, como di Rafa, creo que todavía hai que agardar co que hai agora mesmo. De momento, presuntamente hai un triángulo tóxico e veremos ata onde chega. O Partido Socialista preséntase como unha víctima de Ábalos, pero esa estrategia, Ricardo, atacando pode durar, que se pode estirar máis. Eu son un gran admirador do meu compañeiro Rafa Cabeleira, pero cando dixeches o de expertos en atopar fallas no sistema e fixen así. Claro, porque fallas no sistema pode tratar de atopalas, non sei clase de subordinado ata que nivel, pero se eres o secretario de organización, o sistema es ti. Sí, sí. Eu penso, a ver, neste caso, eu sempre digo o mesmo, penso que en España fai falla outra vez un debate sobre a financiación dos partidos. Que clase de persoas colocan os partidos para facer según que. En que postos se colocan, especialmente a todos os niveis, non son ministeriais, as persoas que ocupan as carteiras onde se move moitísimo diñeiro e como tamén ocupan un cargo de moitísima responsabilidade dentro do partido. A partir de aí, a utilidade dos cartos, ben sexa para favores, lobbies de colocación e toda a utilidade que se dá sobre soldos, pero a ver, eu penso xa fai moitos anos, era ben pequeno cando Pujol descubrinos o porcentaxe das comisións, é dicir, xa son moitos anos, xa pasou do Partido Popular e agora volta a pasar no Partido Socialista, ou abrimos o melón da financiación dos partidos, ou vamos a ter este esperpento, e sobre todo o máis esperpéntico ir escoitando as excusas, e de repente atopaste con personaxes como Leire Díaz, a Fontanera, pero están cheos os partidos deste tipo de xente que vai traballando por debaixo para ir tapando os problemas e protexendo, sobre todo protexendo o partido e sobre todo protexendo un segredo que xa non é un segredo para ninguén. Eu penso que España é unha democracia madura para o bo e para o malo. Chega un punto no que certos vicios, pois sí, xa somos maduros nesta clase de vicios que ocorren en todos os países. Entón, non sei se chegará o día no que abriremos ese melón, porque o que hai debaixo é moito peor que o que dicía o magistrado esta mañá co tema do fiscal xeral, era como se entrara a policía e tiras a droga polo váter, pois non sei se chegaremos a abrir ese melón. Falabas de Leire Díaz, precisamente, que foi acusada por Ábalos e por Koldo nestes últimos días de tráfico de influencias e de obstrucción judicial para salvar a Sánchez. María, non sei se estamos xa nun sálvese quen poida a calquera precio. Bueno, ata de agora o Partido Socialista fixo unha cousa moi ben, que foi manter pretas as filas. Pero xa veremos, porque aquí faltan moitas cousas por coñecer, é verdade que a xustiza é lenta, pero os que estamos cubrindo tribunais sabemos que hai moitas cousas por chegar. O mesmo que negaban a existencia do informe Cerdán, que informe ese do que vostede me fala, alguén o ten, pánico en Moncloa, e resulta que o informe existía, e aqueles que íamos contando algunhas cousas que podían pasar, despois confirmáronse, non? Entón, convén ser prudente co tema. Prudente tamén
en espera de que a Audiencia Nacional agora, nesa peza separada, tal como lle ordeou o Supremo, investigue especificamente o financiamento irregular do Partido Socialista, porque ata o de agora eran unha especie de ecos de Sirea que viñan desprendidos da investigación patrimonial, en primeiro termo de Ábalos, que é a que coñecimos, pero está pendente un informe similar ou análogo económico patrimonial de Santos Cerdán, que unha vez este en riba da mesa poderá ser determinante para a súa posta en liberdade. Entre outras cousas, porque aí xa estará asegurada a información ou que non se destrúe por parte da Unidade Central Operativa da Garda Civil e ver cal é esa situación económico-patrimonial do señor Ábalos, que é unha peza importante que falta por coñecerse. Entón, a Audiencia Nacional vai xa polo seu canle investigando especificamente e exclusivamente o financiamento irregular do Partido Socialista. Veremos onde chega ou non esa instrucción. Pero xa temos a 3 persoas sentadas no banquiño polo tema do material sanitario, que todos negaban, que todo era igual en todos os lados, que todo había urxencia, pero non era igual. Entón, temos xa 3 persoas por esa primeira peza da compra de mascariñas, que agora sabemos tamén que en Canarias foron test de antíxenos PCR, o coñecido como PCR, e que temos aí tamén material para seguir abondando. É unha macrocausa. E como todas as macrocausas, vai levar moito tempo. Estamos vendo que agora hai todavía partes das causas ou macrocausas do Partido Popular de 2018 o que se foi porque Sánchez viña a combatir a corrupción e pola rexeneración democrática que están a verse agora nos tribunais. Quen quere dicir ou quen pode afirmar que isto non aconteza co Partido Socialista, que dentro de 6 anos ou de 7 anos saibamos a verdade de moitas das cousas que agora son, parece, indicios e que despois poden confirmarse. En todo caso, exista ou non financiamento irregular, o que é evidente é que había unha serie de persoas que non eran calqueira persoa, que eran secretarios de organización do Partido Socialista, que estaban a facer cosas, cando menos, indebidas. E xa veremos cales son as consecuencias penais. A min, isto me lembra que canto máis se aplaude os teus, máis comprometidos están e máis cedo acaban caendo. Pasou no caso de Ábalos, todos aplaudindo, cerrando filas, pasou no caso de Santos Cerdán, pasou no caso do fiscal xeral do Estado que o primeiro día da vista recibiu un aplauso maiúsculo nun corriño que xa veremos como se traduce iso, pero eu, se fora do Partido Socialista ou estivese próxima a Moncloa, preferiría que ninguén me aplaudise. Tamén lle aplaudiron a Ángel Víctor Torres, precisamente a pasada semana estivemos aquí falando dese novo informe da UCO, pero quedounos un titular que coñecimos pois un pouquiño despois. O ministro Ángel Víctor Torres nega a súa relación con Coldo, con Aldama, con Ábalos, non? Bueno, con Ábalos entendo que non a pode negar de todo, porque obviamente era ministro como a él, pero si o fixo en sede parlamentaria. O Partido Popular denuncia o ministro por mentir no Senado. Non sei se ten percorrido esta denuncia, senón ou se é suficiente para pedir a súa dimisión. Bueno, un pouco mesmo de antes, non? Dirano as probas futuras que poidan aparecer. Ti dilo exactamente polo tema de decir que non coñecía estas persoas ou que non se relacionaba por mentir en sede parlamentaria, que, pois, delito. Bueno, non lle vexo demasiado... Non lle ves, non? Non lle vexo demasiado recorrido porque creo que nin será a primeira nin será a última vez que en sede parlamentaria vexamos este tipo de cousas. O que sí, da versión e da imaxe que tiñamos de Víctor Ángel Torres a que temos agora esta semana, eu creo Ángel Víctor, todos lle cambiamos o nome, verdad? Dixes ao revés. Víctor Ángel, pero é que é un clásico xa entre todos, igual verdad? debería pensar el en cambiarlo, Torres, xa está. Porque está... No, eu teño un truco. Ángel Víctor, o A e o V. Eso. Ah, vale, Ángel. Aí o que tes. comeza o abecedario, aí o tes. Eso, eu creo que da imaxe que tiñamos fai unhas semanas a que temos agora dele, empezamos a torcer un pouquiño o morro, non? Temos a sensación de que hubo un momento no que pensamos que non había nada de nada e agora, polo menos, creo que casi todos temos dereito a ter como unha leve sospeita de que ao mellor algo sí que puido haber. Hoxe publica o digital de Objective que Torres deu 45 millóns en contratos a dedo con fondos da Unión Europea a 5 empresas investigadas. O marxe de que sexa delito ou non, estético non parece, non?
Sí, bueno, a ver, hai que ter en conta que non tiven a ocasión de ler o obxectivo hoxe, pero hai que ter en conta que estamos a falar dunha época, en teoría, que era a contratación de mascarillas absolutamente desesperada, todas as comunidades tratando de obter material sanitario da maneira que fora, non? Sempre dentro da legalidade, dase por feito, pero quero dicir que había nese momento en España unha urxencia de obter material sanitario. A min pásame como a Rafa, que eu ata de agora con Ángel Víctor non... Bueno, digamos que non estaba no meu imaginario de todo este caso. Sí que o audio que se fixo público hai un par de semanas deixa en dúbida, bueno, digamos que non o sinala directamente, pero ele está falando con Coldo, se non o digo mal. Chámame a atención que ele este falando con Coldo, a verdade, porque Coldo nese momento supónse que un home de Ábalos, pero non está a falar de Ábalos, está a falar dun contrato, non, para o archipiélago canario. Agora, si hai que ter en conta que a Audiencia Nacional ten citado a Coldo e a Aldama polas mascarillas e que os investigadores o que nos din a nos na SER de forma taxativa é que non ven delito na actuación, co que teñen agora mesmo non ven delito na actuación de Ángel Víctor Torres. Entón, pois estamos no debate do inicio do programa, non? Para demostrar a culpabilidade de alguén fan falta probas máis, digamos, máis sólidas que o relacionen. A todo agora o que hai poden ser sospeitas e, como sempre, por suposto, a utilización política desas probas. Dun lado ou de outro, o propio Ángel Víctor, que antes falábamos de que o Partido Socialista non denuncia, no caso do ministro, el sí que ten dito que vai querellarse por... De momento non o fixo, tamén veremos, non? En cuarentena, non? As conclusións. Pero eu vou discrepar dos meus queridos compañeiros. Ricardo, no, pero do de antes, Ricardo, do de antes. Non, sumándome o tema da democracia madura que os dous referiron, penso que se tivéramos estado nunha democracia madura, o feito de mentir en sede parlamentario por parte dun ministro e agora amosarse nun informe que mentiu, sería suficiente razón política para a súa dimisión inmediata. A mí parece grave, un delito. Outra cousa é que sexa delito, que sexa máis ou menos demostrable, que sexa máis ou menos grave, que nos pareza, pero é unha mentira en sede parlamentaria de todo un ministro que sabe perfectamente como van as cousas e que mentiu a sabendas de que podía sair algo que o rebatise, como finalmente aconteceu. Entón, só iso debería exixirnos como sociedade, como cidadáns, como xornalistas, a dimisión do ministro inmediata. E despois xa se dirimirá en sede judicial o que teña que dirimirse. A min pareceme que unha democracia madura non pode pasar por alto estas cousas. Ricardo, Bueno, tamén... elíganme todo isto con Ángel Víctor. Sí, non, dice, é moito máis grave tamén pode pasar tamén, se falamos de relación por mentira en sede parlamentaria, cando Sánchez dixera que tiña unha relación anecdótica con Coldo. Con Coldo, sí. Tamén sería un pouco mentir sobre a súa relación. De feito, vistas ou oídas, mellor dito, as conversas entre Coldo e Torres, claro, amórsase que con quen igual tiña unha relación anecdótica era co seu ministro, máis que con Coldo. Exacto. Pero, bueno, non lle preguntaron, a ver, no caso de Ángel Víctor Torres, que... A ver, que custa dicilo, o triste que o baixo que está o listón, non na clase política, porque, claro, é dicir, a min o tema da desesperación na compra de mascarillas pode valer relativamente, pero no caso concreto de Baleares e Canarias, que tiñas informes negativos e que saltaches os caldes obligatorios, non hai desesperación, sobre todo cando estás maniobrando cunha trama. Pero non o citan como imputado, Ricardo? Non falo de imputación, falo do baixo que está o listón. Refírme no sentido de que ti podes sair triunfalista, como foi neste caso, de que felicitadme que non cobrei comisións. A rolda de prensa foi un exceso, non? Ou non? Simplemente son o presidente dunha comunidade que gastou millóns de euros dos cidadáns en unhas mascarillas que non sirven para nada. Exacto. Bueno, como a Comunidade de Madrid e como tantísimas outras administracións. As demostradas foron Baleares e Canarias. No día que salga o día que salga calquera presidente, por favor, aplaudidme que non cobrei comisión, simplemente comprei unhas mascarillas que non sirven para nada. As mascarillas que direi exactamente o mesmo, non teño ningún problema. Como uso hospitalario, pero que eran de uso particular. Entón, claro, é dicir, que facemos con iso? Entón, xa temos que felicitar a xente por non facelo moi mal. Por pagarlle, por comprar esas mascarillas a unha trama que está procesada judicialmente, que ten xente cun pé medio no cárcere,
se teño que aplaudirte por eso, pois non sei, está... Pero mira, María, que ben funcionan os nosos equipos de realización, que xusto cando Ricardo estaba dicindo de democracia madura, es que puxemos un sorriso porque detrás salía Coldo coa camiseta esta de Orlando. Pura madurez, desde logo. Hai madurez absoluta en democracia. Estuve en Orlando hai pouco, non? Da igual, logo falaremos da tua viaxe a Orlando. Aida, creo que querías apostillar algo. Por pechar moi curtiño, simplemente que por darlle un pouco de seriedade, máis a lo de broma, estamos a falando dun ministro... Estou falando moi seriamente. Bueno, xa, regular, porque estamos facendo, frivolizando con que, bueno, mellor... Pero aquí o que estamos a falar é dun ministro do goberno... O que frivoliza é o ministro, non eu. Son eles. Bueno, pois a mí deu unha sensación de que frivolizamos. Eu creo que estamos a falar da culpabilidade ou non A dun mí ministro do pareceme goberno... gravísimo mi gastar millóns de euros en mascarillas que non sirven. A comprarlas unha trampa, pareceme gravísimo. Claro, o que pasa, Non é Ricardo, delito, perfecto, o que está contento, Claro. que está contento. Él está contentísimo. El non está contentísimo. El que quere que lle anunció unha aplaudamos porque demanda. non cobrou A mí non me comisións. parece que ele esté contentísimo Quere nesta que comparecencia. lle Eu creo que, aplaudamos porque de non feito, cobrou mira a cara do comisións. que ten o ministro, contentísimo non está. O Habría- que hai está que é moi... escoitalo. Eu escoiteino, non sei ti. Eu tamén. Nesa comparecencia non estaba contentísimo. Estaba. Digo que estamos a falar... Estaba... A UCO dame a razón. Non dame había razón nin a comisións, nin mordidas, Que nin me- Porque se lle estaba acusando de corrupción a unha Nin persoa que non se está prostitutas, nin demostrando. mordidas. Pero Bueno. vamos a ver, estamos falando dun ministro do goberno que pode ou non haber cometido un delito. El sae de aí non e di, falo de os delito, investigadores non me sinalan. Xa está, non creo que eso eso é sexa o que di, Para ser un mal político Bueno, non fai falla e a cometer Audiencia delitos. Nacional non o ten, Para ser un mal político non fai falla cometer Todavía, María, delitos. pero todavía, de momento non o temos. Cando teñamos, se queredes, o falamos, pero agora mesmo non o temos. Para ser un desastre. Entón, estamos aquí a como falar político, insinuando non que fai este home é falla ir ao culpable, cárcel. non hai Non provas. fai falla ten ir ao cárcel. responsabilidades políticas Non que son fai falla ir ao distintas. E cárcel. cando falamos de democracia madura, falamos de como xornalistas e como cidadáns Sí. exixir Sí, es responsabilidades outro debate. políticas inmediatas a aquelas persoas que o fan mal. Este señor fixo o mal. Punto pelota. A partir de aí poderá ser penalmente reprochable ou non, pero políticamente este señor ten unha responsabilidade, está demostrado que el tivo conversas, que tratou de cerrar reunións, que se implicou personalmente nos pagos. Pero vamos, de que estamos a falar con tanta urxencia, tanta preocupación, o presidente dunha comunidade autónoma implicándose nos pagos e dicíndolle a Coldo que era un don ninguén, supostamente era o axudante do ministro de Transportes, que ni siquiera era un cargo seu, dicíndolle xa estou máis tranquilo, xa está todo pago, xa... Home, a min non me parece estético, e independientemente da urxencia e da necesidade do estado de alarma, os procedementos de urxencia exixen despois validación posterior. E isto non se fixo, e hubo denuncias dos interventores en Baleares e en Canarias, hubo informes negativos de sanidade, hubo pregos de condicións dicindo que eran mascariñas para profesionais do sistema público hospitalario de Canarias, porque ademais publiquei eu unha das noticias, das primeiras ás que tiven acceso, e despois chegaron mascariñas que eran de uso particular. Entón, todo isto é unha responsabilidade política directa. Este señor non pode sair dicindo a UCO dame razón porque non houbo mordidas nin prostitutas. Pois pareceme moi ben, que mínimo, que os nosos representantes públicos non cobren mordidas nin exploten a mulleres. Falamos agora de Junts. Veña, imos cambiar. Non, moi rápido. Despois das informacións que se habían lido sobre el, eu entendo que eso máis ou menos o alivia tamén, non? Escoitamos cousas moi duras sobre el que ao final se demostraron que non eran certas. Os pisos de Atocha non eran certos, niso incidía el, pero bueno, seguimos Faltan informes da UCO todavía. Claro, cambiamos. Junts, que non hai programas en Junts. Junts anunciou a final da pasada semana o bloqueo total de todas as normas que queira sacar o goberno pois aquí o que quede de legislatura, que é aínda unha incógnita. A primeira proba a temos o xoves coa prolongación da vida das centrais nucleares. Estamos, Aida Bau, que sei que che gusta este tema, ante a fin da legislatura, é un game over, é o último fogo de artificio. A ver, con Junts nunca se sabe. Eu que son moi escéptica e o partido con que máis escéptica son de todo o arco parlamentario. Porque, bueno, hoxe din unha cousa e mañá din outra. O que sí me parece que agora mesmo o goberno, e fíxate, isto pareceme que pode poñer nun brete no goberno moito máis que unha non proba contra o Víctor, non? Non ten maioría na Cámara Parlamentaria na que se lexisla neste país agora mesmo. Eso pareceme moi serio. Que as cousas poden cambiar porque con Junts temos visto que é unha forza moi imprevisible e que además agora mesmo a nivel demoscópico están moi presionados en Cataluña por a Alianza Catalana, que os está comendo polos pés. Basicamente, eles están en caída libre nas encuestas e a Alianza Catalana está agora, bueno, xa hai algunhas que lle van dar ser segunda forza en Cataluña, é dicir, que están nun momento moi perigoso eles, non, como formación.
O que pasa é que chama a atención porque creo que o Junts tamén se está metendo nun callejón sen salida. Non acabo de entender moi ben a onde queren parar. Se non están dispostos a apoiar unha moción de censura, que é o seu, quer dicir, se ti retiras o teu apoio, a túa confianza á maioría da investidura, apoia unha moción de censura e que cambie o goberno. Se non apoias unha moción de censura, quedas un pouco nun limbo de non vou, digamos, sumarme para que este goberno caiga, pero á vez bloqueo parlamentariamente agora, en riba, sendo unha forza política que leva moitos meses amosando que moita palabra non teñen, porque hoxe din unha cousa e mañá din outra. Entón, creo que Junts colócase nunha posición moi difícil, creo que están de alguna forma un pouco desesperados polo seu momento agora mesmo en Cataluña e pola súa pérdida de forza, pero creo que o goberno non sei se efectivamente conseguirán, pero dende logo, se eu fora agora mesmo un asesora do goberno, que lles diría este é o tema central, tedes que tratar de volveros levar o redil, porque senón non teño claro canto tempo. Eles din que van a aguantar, pero que ao final, a nivel parlamentario, estás absolutamente bloqueado. Ti crees, Ricardo, que a día de hoxe estamos tan lonxe dunha moción de censura? Sí. Sí? Sí, que a min Junts parece o socio máis fiable do goberno. Máis fiable? O máis fiable, o que máis cabrado está e de ninguna maneira vai deixar que era Sánchez. É o que dixo Puigdemont, nin moción de confianza, nin de censura, nin aliarse coa dereita, que saibades, eso sí, que son o máis cabreado. Levan así 2 anos, entón a min pareceseme o máis estable de todos. Sánchez, pola súa parte, non ten ningún problema, xa o dixo o primeiro día, en gobernar sen o Congreso dos Deputados, e así pensa seguir 2 anos máis. Entón, nese sentido, non vexo ningún problema. Dende o primeiro momento, esta idea de o que sexa menos a dereita, o que se agarra tanto todos os socios de Sánchez, pois temos o que sexa. O goberno di que está tranquilo. De feito, hoxe repetiuno Pilar Alegría, non só que está tranquilo, senón que, ademais de non contar co apoio de Junts para ninguna das novas medidas que presenten, pois van presentar tamén os presupostos. Cando? Aí está. Lo que les puedo decir es que se va a presentar muy próximamente. Voy a añadirles este cambio si me lo aceptan como tal, porque de una semana para otra, pues no, por ahora no les puedo traer muchas más novedades. Rafa, non temos apoios, pero imos presentar as contas un día sí, outro non, agora próximamente. Creo que xa comentamos en algunha ocasión, non? O problema que ten este goberno é que, en realidade, esta é unha legislatura de fantasía. Eles conseguiron unha maioría para a investidura, pero en realidade non hai unha maioría progresista no Congreso. Entón, calquera medida que vaya por aí... Non era nin progresista de investidura, porque Junts de progresista... No, pero me refiro que conseguiu maioría para conseguir esa investidura, pero non era progresista, que é o que eles nos levan vendendo todo o resto da legislatura. E se ti optas por uns presupostos que ti mismo calificas como progresistas, é evidente que non os vas a aprobar en ningún momento. Coa relación de Junts, estaba pensando se estaba máis de acordo con Aida ou con Ricardo. Con Aida. Lémbrame moita a relación que teñen Junts e o goberno, estas relacións que teñen moitas veces os famosos, non? Que anegan ata que rompen. O día que rompen enteramos que en realidade sí había unha especie de relación. E isto leva facendo Junts todo o tempo, non? Que leva negando case dende o principio que teña unha relación estreita co goberno ata que decide rompela e escenificar esa ruptura, que é moi chulo. Eu creo que fai por unha razón moi sinxela, que é que de cara ás eleccións municipais son, non? As seguintes que hai en Cataluña, teñen moito medo a chegar con ese estigma diante da Alianza Catalana, con ese estigma de estar desatados ao Partido Socialista, pero ao mesmo tempo tampouco queren chegar atados ao Partido Popular ou a Vox, que sería o que lles levaría a apoiar unha moción de censura, non? Entón están aí nunha posición un tanto diabólica no que eles queren seguir aparentando que son máis cataláns que nadie, que non teñen nada que ver con España, pero claro, que levan relacionados con España, iba a decir 2 anos, non? Pero toda a vida. Toda a vida. María, crees que é pura apariencia? Bueno, creo que Puigdemont é un lastre para o seu partido, agora mesmo, que independentemente da maioría das bases que apoiaron esa ruptura que xa era anunciada e que nunca se materializaba ata que se materializou en Perpiñán hai unhas semanas, o partido de Puigdemont é consciente de que
todos eses pactos de investidura para os que tragaron co Partido Socialista, como era, por exemplo, a amnistía e a volta inmediata ou inminente de Puigdemont sen ser detido, non era unha realidade que estivera nas mans do presidente do goberno, que é o mesmo perfil político que o señor Puigdemont. Non ten credibilidade, non ten palabra, cambia de opinión, di unha cousa e a contraria. É dicir, penso que se atoparon dous perfis políticos, dous animais políticos moi similares e que, polo tanto, son incompatibles, están condeados a entenderse hasta certo punto. O tema é que o día 13, é dicir, esta semana, o abogado xeral da Unión Europea presenta o seu informe sobre a amnistía e a cuestión prexudicial da amnistía, nas cuestións que se lle plantexaron sobre esta norma que está pendente de que Europa diga algo. Dependendo do que diga o abogado xeral da Unión Europea, aínda que non é dogma de fe para o Tribunal de Xustiza, se é unha liña moi importante. E por aí haberá cousas. Por outra parte, antes de final de ano, xa anunciou o comisario de Xustiza da Unión Europea que habería unha sentenza, é dicir, que despois de este día 13 quedará moi pouquiño, quizáis un mes, para que se coñeza o fallo, o veredicto definitivo. E tamén está pendente que se confirme por parte do Tribunal de Xustiza da Unión Europea que a inmunidade que Puigdemont reclama como diputado electo do Parlamento de Cataluña, que non puido materializar porque, como non pode volver a España, non pudo recoller as actas físicas personalmente e, polo tanto, non está investido desa inmunidade, foi negativo para él. Falta, digamos, ese refrendo do Tribunal de Xustiza. A posición de Puigdemont é diabólica e cos pactos de Sánchez non vai obter nada novo, non vai poder voltar a España sen ser detido, que era un dos obxectivos desta legislatura. E, mentas tanto, todas esas concesións para Cataluña en tema de competencias, de cesión de maiores orzamentos ou cuantía ou facenda propia e demais, todo eso está capitalizando Esquerra, que é quen goberna e que ten cargos e que, polo tanto, ingresa financieiramente con illa nese govern catalán. Que lle queda a Puigdemont e que lle queda a Junts? O municipalismo. E o que non quere baixo ningún concepto Junts é chegar a ese superdomingo electoral que barrunta Sánchez cando xa non teña máis opción que convocar eleccións xerais, que, por certo, foco en Sánchez. Se non tes apoios parlamentarios, se non podes presentar un teito de déficit de gasto, xa non os orzamentos, se non podes aprobar decretos, porque tampouco podes sacar adiante decretos do goberno, gubernamentais, non tes apoios, convoca eleccións. Porque estamos a falar moción de censura para Junts. Non, eleccións xerais. Que iso era o que exixías ti o Partido Popular cando estabas no outro lado. En nunhas eleccións, as últimas enquisas pois dan unha vantaxe bastante consolidada ao Partido Popular. Algunhas que líamos entre onte e antonte pois posibilitaban a investidura de Núñez Feijóo cunha abstención de Vox. Estaría disposto Aida Vox a permitir esa investidura sen nada a cambio? Bueno, depende, se pecha compromisos inda que non este dentro do goberno, mellor sí. Vox moitas veces o que quere marcar o paso dende fora. Entón, eu creo que habería dos vías, ou que Vox exixira, pedir o PAC completo, unha vicepresidencia e algún ministerio, ou que dende fora tratase de, ao final dependerían deles, non? Para sacar adiante absolutamente todo, tanto os orzamentos como calquera iniciativa parlamentaria. Non o vexo imposible. Agora, as enquisas son enquisas. Eu sempre recordo as xerais que estaban, eu recordo falar con amigos do PP que me dicían a dúbida é de canto de 150 subimos. E despois o único que acertou foi o CIS. É dicir, que ao final as enquisas, eu xa dende as últimas xerais non me fío nada. Pregunto de outro xeito. Vox forzaría a entrada no goberno a cambio da investidura de Feijóo? Colmenero. Eso... Como ves? Moi complicado. Non sabería que dicir. É dicir, no seu momento, cando andaba moi apretado, ofreceuse a quedar a un lado para que algún socio do goberno se apuntara, pero se finalmente a maioría entre os dous vai exixir cousas. Eso é normal e vai ter que arrastrarlo con el. Non lle vai quedar máis remedio, penso. Temos Extremadura, Castela e León, temos Andalucía.
posibilidade tamén na Comunidade Valenciana. Estamos ante un PP máis reforzado ou un PP que inevitablemente precisa a Vox para todo isto? Agora mesmo eso indica todo, ¿no? Que precisa Vox para gobernar en casi todos os sitios. A dúbida que ti plantexas, eu creo que Vox non lle convén entrar en goberno, non lle convén pedir ministerios, ni nada máis. Convenlle calzarlle ao PP esa especie de paradigmas que ten sobre migración e outros temas, pero quedarse na oposición. Vox é un partido que vive moi ben dentro da oposición, e que é moi cómodo estar sempre na oposición. Fixadevos o que lle pasou, por exemplo, a Podemos, non? Que ben estaban na oposición, estando en contra de todos, marcando os seus valores, e que é difícil despois gobernar, non? En contra de todo e gobernando. María, en 30 segundiños. Bueno, no, simplemente penso que o aliado natural do Partido Popular ten que ser Vox necesariamente, porque non hai outra opción no arco parlamentario. Se Pedro Sánchez puido cabalgar a contradición de presentarnos a Junts, que é extrema dereita radical, xenófoba, independentista, como un aliado progresista, pois eu penso que o Partido Popular non ten que ter ningún tipo de complexos en pactar investiduras co partido de Santiago Abascal, aínda que non conflúan neses cargos, que estou de acordo con o meu compañeiro Rafa. A Vox non lle interesa desgastarse no goberno. Claro. Claro. Pois con iso quedamos e quedamos tamén coa vosa despedida. Ricardo Colmenero e María Jamardo, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Rafa Cabeleira e Aida Bao, Ángel Víctor Torres. Lembrámoslo para a vindeira. Gracias, María. Moitísimas grazas aos dous. Parabéns. Bueno, moitísimas grazas a todos vostedes tamén por estar un día máis. Xa saben que isto é Conexión Galicia. Son María Cheda e vémonos todos os martes.